Eu me chamo Irene Tomeu Resti, son xornalista e traballo nunha organización política. Tamén fixen algún mestrado de comunicación política e foi no meu traballo donde fixen diferentes entrevistas a colectivos e persoas que trataban o tema da memoria, onde vin algunha serie de eivas no que é o discurso previo á Guerra Civil, o discurso da memoria e da República. Entón, pois, percibí unha idea de construción dese discurso, de todo o que había previo na República, a arte, o discurso xornalístico, incluso pois, na narrativa, a destrucción desas ideas de República e, por outro lado, a implantación das ideas venidas de Franco, ideas máis dictatoriais, ideas dunha construcción dun imaginario dunha nova España imperial. Entón, pois, durante a miña tese de doutoramento, que acabo de comenzar, estou estudiando pois como se destruíron unha serie de ideas que había anteriores, ideas máis liberais e republicanas, e se implantou o imaginario da nova España. A miña metodoloxía se pode resumir en tres patas, en tres partes, que por un lado pois son o estudio da historiografía, os estudos previos que hai, desde unha perspectiva propia e secuencial. Dunha segunda parte, o estudio do xornalismo, de tres xornais que son ABC, La Voz de Galicia e O Pobo Galego, e de como cubrían as noticias durante ese período. E unha terceira parte, pois, o que a xente recorda, que son unha terceira parte que son as entrevistas e historia orais, tanto homens e mulleres que viviron nesa etapa e como perciben os diferentes matices. E esa sería, pois, un pouco a miña idea de tese, baseada en estes tres puntos.